Estou aquí para presentar un breve resumo dun traballo de investigación que fixen con 3 compañeiros da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais. Neste breve traballo que tratamos de facer é unha panorámica de cal foi a evolución dos estudios de ciencias económicas en Galicia desde o primeiro seminario de estudios galegos. E o primeiro que temos que dicir é que nese primeiro seminario de estudios galegos as ciencias económicas só estaban representadas dunha forma bastante marxinal, no sentido de que todavía non existía unha definición de ciencias económicas como a que temos na actualidade. Temos que sinalar despois como un dos grandes fitos, entre outras avances, a publicación do libro O atraso económico de Galicia por parte de Beiras no ano 1973, aínda que ese libro foi bastante discutido no seu momento de publicación, a súa tese central todavía está no día de hoxe implícitamente aceptada e estendida na sociedade, como podemos ver, por exemplo, nese debate actual que temos sobre o aproveitamento dos nosos recursos eólicos, onde boa parte deles pois están a día de hoxe explotados por capital estranxeiro, nesa hipótese do neocolonialismo, do que poderíamos falar. E temos tamén que falar de cal foi a evolución dos estudios de ciencias económicas en Galicia, partindo dese xerme da Universidade de Santiago de Compostela, que implementou o grau en económicas na altura do curso 67, e pasando por esa conversión das antiguas escolas de comercio, no caso da cidade de Coruña e de Vigo, nas facultades de Economía e Empresa, que están integradas actualmente neses campus xa independentes das universidades de recente creación. En canto ao número de estudiantes, podemos ver que houve un gran incremento, sobre todo durante a década dos 80 e dos 90, como ese incremento se freou e se produciu un descenso dos estudiantes desde entón, e como a día de hoxe unha das tendencias que probablemente vai ser máis importante de cara ao futuro é a crecente competencia das universidades privadas. E, finalmente, tamén nos centramos en cal foi a evolución da investigación en ciencias económicas nestas novas facultades e podemos resumila en 3 grandes puntos. Por unha parte, unha crecente dualidade entre docencia e investigación. Por outra parte, unha crecente departamentización pola cal a investigación se reduce e se divide en múltiples grupos de investigación que teñen que agruparse en estructuras superiores para conseguir financiamento para levar a cabo a súa actividade. E, finalmente, temos o grande reto de cara ao futuro de como conseguir publicar ciencia de alcance global, pero sen perder o foco en Galicia e no desenvolvemento económico que, desde o noso punto de vista, debería ser o máis importante, se temos en conta que a día de hoxe Galicia sigue por debaixo dos niveis de renta do Estado español e que a nosa relativa converxencia nas últimas décadas se debeu máis a unha perda de peso demográfico que a un crecemento económico diferencial. E máis ou menos, esas serían as conclusións do noso breve traballo.